O presidente da Deputación de Lugo presentou hoxe as bases do denominado Plan Único que leva o Pleno do Martes. Unha vez aprobadas, publicaránse no BOP e os Concellos terán un mes para presentar distintos proxectos. Ofréceselles un anticipo do 80% para inxectar xa nas arcas municipais de 16 millóns. Campos Conde explicou que se fixan mínimos de 10 millóns de euros para novos investimentos e de 4,5 millóns para o POS, de Emprego e SAF. Limítanse os gastos correntes establecendo máximos de 8.000 euros para actividades culturais e deportivas e de 6.000 euros para feiras, festas ou mercados. Consideran que se trata dunha distribución de fondos objetiva e equitativa nos 67 concellos da provincia e que este ano a novidade é que o conxunto das distintas programacións que se ofrecen aos municipios pasan a integrarse nun único plan países segundo recalcan, atendendo ao número de habitantes, á superficie, ás entidades poboacionais e ao índice de embellecemento de cada municipio, establecendo un mínimo de 150.000 euros e un máximo de 500.000 por concello para que os fondos cheguen en condición xustas aos veciños, explicou o presidente. Fíxese que, como mínimo, 50% dos fondos que reciba cada municipio teñen que destinarse a novos investimentos e que deberán achegar canto menos a mesma cantidade que recibiron o pasado ano para o POS de Puemprego e SAF. Os concellos terán total autonomía para decidir cales van a ser estes novos investimentos como son as obras do POS, así como para acordar a que destinan o financiamento restante cuns límites. O reparto pendente de ser aprobado achegaría a chantada un total de 420.676 euros como máximo, 293.590 a Carballedo e 300.960 a Taboada, incluindo xa, pos, depo emprego e as restantes partidas.